Nos a priori acollemos positivamente a formación de novo goberno e desde logo o único que nos preguntamos é se facía falta unha repetición electoral e o ascenso da extrema dereita para que as forzas progresistas lles viñese o sentidiño. Neste sentido esperamos do novo goberno en primeiro lugar medidas contundentes para a recuperación das liberdades públicas como a derogación da lei Mordaza ou acabar coa dictadura da precariedade laboral mediante a derogación das reformas laborais. Ademais, esperamos dun goberno que se diga progresista a atender as tres grandes emerxencias que ten o noso país, a emerxencia feminista, combatendo a desigualdade, a emerxencia climática, buscando unha descarbonización da economía que dé lugar a unha transición industrial xusta para Galicia, especialmente afectada por esta situación, e, finalmente, atender a emerxencia social, blindando os servicios públicos para asegurar a igualdade de oportunidades. Tamén esperamos unha xenda galega. E isto é unha cousa que queremos dirixir ás forzas que forman parte do goberno e ás que o sustentan, que exista unha verdadeira axenda galega para que os orzamentos de 2020 non cometan o agravio cometido no ano 2019 e que, polo tanto, teñamos orzamentos xustos para Galicia que leven a un desenvolvemento socioeconómico xusto e sustentable e a cohesión territorial para o noso país. Nos pensamos que o importante son as políticas, non os políticos, e, polo tanto, non neste caso o xénero, sino nos programas, e, polo tanto, que se cumplan. Calquera afirmación sobre o que vai supoñer para o noso país este novo goberno terá que pasar por un reflexo orzamentario. E, polo tanto, se non hai reflexo orzamentario, dá igual o orixe ou o nacemento dos ministros e das ministras.